A falla de mantemento provocou, segundo denuncia o voceiro de Veciños Independentes da Pobra, o deterioro desta estrada que conecta Pontenaveira dende o cruce da Baiuca ata o Camiño Ancho. Esta estrada que une Pontenaveira, ali no cruce onde está o cruceiro, a zona da Baiuca, e todo esta que é Pontenaveira hasta Camiño Ancho, como podemos ver, está en moi mal estado. Isto que denota é unha falla de mantemento que nós xa vimos denunciando nestes anos, en todos os anos que levamos xa de actividade política. Como noutras ocasións, nós tamén xa temos presentado un escrito no Concello solicitando o arranxo desta vía, en concreto foi no 16/7 do 2020, non fixeron, visto o resultado, non nos fixeron moito caso. Tamén presentamos unha queixa no Valedor no 21 e en xaneiro do 22 o Valedor nos contestou a través do Concello que procederían efectivamente ao seu arranxo. Isto foi a principios de ano, vemos que estamos a finales e aquí pois prácticamente non se fixo nada. De feito, a carretera, pois como se pode apreciar, cada vez está peor. Eloi Sobrido indica que esta non é a única vía en mal estado, senón que hai outras moitas con importantes deficiencias. Para solucionalas pide o Executivo a elaboración dun plan de mantemento de estradas que contemple as actuacións de mellora e de mantemento necesarias para contar con vías seguras e en boas condicións. Queremos demandar ao equipo de goberno que faga un plan de mantemento de estradas, que non o ten feito, entonces que o faga para que non sucedan pois este tipo de cousas, e que deixe de ir dando bandazos, porque o que nos anuncian agora é que teñen unha partida a través dun crédito de 300.000 euros, pero creemos que é insuficiente, non vai lóxicamente a chegar para o arranxo de todo, e tampouco é cuestión, porque estamos en ano electoral, de querer facelo ahora todo. O que hai que facer ano a ano, un bo mantemento, que é o que nós, dende logo, se chegamos, pois pretendemos facer.